petróglifos, porque aquí en Campo Lameiro, como sabedes, hai moitísimos, daqui da zona da contorna. O primeiro que vai a comezar coas actividades desta xornada vai a ser Alejandro Pujales, que temos aquí. Benvido, gracias por acompañarnos hoxe. Vamos a facer un pequeno repaso da súa trayectoria. Conservador restaurador especializado en arqueoloxía, que desenvolveu gran parte da súa actividade e a súa carreira vinculada á arte rupestre en espazos como Siega Verde, Domingo García, Cueva del Castillo e outros moitísimos sitios arqueolóxicos por toda Galicia. Traballou tamén na restauración da Catedral de Santiago, con estudo especializado da fachada das praterías, na Facultade de Medicina, no Pazo de Fonseca. E, na actualidade, atópase restaurando a Ponte Anceu na Lama. Así que, como vedes, ten unha trayectoria moi amplia e hoxe nos vai a facer un obradoiro sobre restauración de arte rupestre. Moitas gracias, Patricia. E, gracias a todos vos por estar aquí, porque, primeiro día, primeira hora, o tempo non acompaña, a veces non é doado, así que gracias. Cando me chamaron para participar neste seminario, estábamos explorando un pouco sobre que tema falar, pero a verdade é que estamos nun marco incomparable para falar de petróleo. Eu veño a falarvos de control e eliminación de comunidades liquénico-musgosas en petróglifos. Cando temos na cabeza a imaxe da metodoloxía de limpezas de petróglifos e demais, probablemente teñamos na cabeza a típica imaxe de limpezas en seco, con palillos de bambú, demais, incluso aplicación de biocidas, en épocas máis modernas, láser, incluso, dependendo do sitio e demais. Nós hoxe vimos a presentar unha alternativa, un método que temos ampliamente documentado, estudiado, moi probado, investigado, por suposto, que creemos que é rápido, desde logo é rápido, é limpo, é seguro e demais. Este método consiste, en realidade, na creación dunha atmósfera saturada de etanol, alcohol etílico, sen máis. Non é un produto nocivo para o soporte. Como o facemos? Cubrimos o afloramento, impregnamos o afloramento de alcohol etílico e facemos unha cuberta durante un tempo determinado, tapamos o máis herméticamente posible e conseguimos este xeito que se debiliten as cifras liquénicas de maneira moi evidente para facilitar unha cómoda retirada dos líquidos. Este sistema non é un biocida. É dicir, este sistema o que fai é debilitar as cifras liquénicas de xeito que podamos retiralas, pero, desde logo, existe unha recolonización. Por lo tanto, sempre propoñemos un mantemento tamén. Pero, antes de centrarnos moito na metodoloxía, é necesario que vos explique de onde parte, de onde xorde todo isto. E nace un pouco no xacemento de Siega Verde, no que, como ben dicía Patricia, tuven a honra de ser o conservador durante case unha década. En Siega Verde, logo entraremos no debate sobre a idoneidade de retirada de líquens ou non, pero en Siega Verde non se fan retiradas masivas de líquens nin musgos. Pero, tiñamos unha serie de afloramentos con gravados inéditos que necesitábamos estudar. Entón, nesta zona, en concreto, non existían grandes estudios en materia liquénica sobre patrimonio. Existían algúns estudos sobre líquens, digamos, en construción, en pedra de construción, e algúns estudios pequenos en igrexas e demais, pero sobre rocha caliza. Entón, nesta zona, os primeiros estudios serios parten de 2013, Graciela Paz Bermúdez, da Universidade de Vigo, e Joana Márquez, que tamén fixeran un traballo moi bo no xacemento de Foscoa, no veciño Foscoa. Para o que non coñece o xacemento de Siega Verde, un xacemento Patrimonio da Humanidade, de arte rupestre ao aire libre, hermanado co Val do Coa. O equipo de Paz Bermúdez sí que elaborou uns estudios de biodeterioro no parque, determinaron máis de 90 taxóns liquénicos e 2 fungos liquénicos incluso,
e hasta documentaron unha especie inédita hasta ese momento en España. Sí que aparecera en Portugal, en realidad están moi preto as fronteiras, pero bueno, en España documentaron por primeira vez en Siega Verde. Bueno, fixeron unha serie de estudios de limpeza de líquenes, aplicaron biocidas, incluso aplicación de láser e demais. Estábamos, ademais, nun entorno natural, pegado ao río, onde o contexto é moi importante, bueno, non podíamos meter un biocida, nin nada polo estilo, nin queríamos, non? Entonces, bueno, empezamos a estudar métodos ou sistemas que estaban facendo os nosos colegas europeos. Pola similitude do soporte, que neste caso era xisto, ademais, estudamos o xacemento de Alta, en Noruega, na provincia de Finnmark, e tivemos a oportunidade de estar con eles, de estudialo in situ, non? Aí comenzou un pouco a investigación, porque tiñamos documentación de que estaban facendo un método precisamente con etanol, con alcohol etílico. Ali o que tiñan un problema moi serio ca xalifracción, os problemas de deseo, entonces empezaron a aplicar, impregnar as rochas con alcohol etílico, primeiro por pulverización, despois mediante brocha, e despois facían tapados do afloramento moi prolongados, con aplicación, digamos, periódicas, pero facían uns tapados bastante prolongados no tempo. Con isto, non solamente correxían o problema da xalifracción, senón que, ademais, debilitaban as hifas, digamos, as raíces das comunidades liquénico-musgosas, permitindo a súa rápida retirada, sen deixar ningún tipo de alteración no soporte pétreo, que era interesante. A verdade que nos chamou moito a atención este sistema, este método, e empezamos a explorar as maneiras de traelo a un xacemento en Salamanca con veráns de 40 e pico grados e invernos fríos. E, ademais, non nos podíamos permitir no xacemento fazer tapados de 6 meses ou un ano. Empezamos a investigar. A Siega Verde ten unha parte de investigación, tamén un área de investigación. Empezamos a investigar en rochas tipo, a maneira de levalo a cabo. Decidimos interpoñer un elemento intermedio. É dicir, nos facíamos a impregnación do afloramento, que en moitos casos xa non eran cenitales, senón incluso verticales, pegadiños ao río. Empezamos a facer a impregnación do afloramento e interpoñíamos un elemento intermedio para mellorar, digamos, a impregnación ou favorecer que a impregnación de etanol fose máis prolongada. Probamos diferentes métodos, probamos texidos de microfibra, probamos pulpas de papel a modo de papetas. Moitas veces o máis sinxelo acaba sendo o máis eficaz. Papel absorbente de cociña. Empezamos a varias capas de papel absorbente impregnadas de etanol e despois facíamos unha cuberta o máis herméticamente posible. Empezamos a facer probas desde un día hasta 4. A partir de 4 días obtivemos resultados moi sorprendentes. De debilitamento das hifas, incluso nos líquenes crustáceos, que nos permitían despois facer unha retirada dos mesmos, incluso con cepillo de dentes. Sempre con cepillería suave, pero incluso con cepillo de dentes normal, empezábamos a conseguir facer limpezas moi evidentes das comunidades, incluso dos líquenes crustáceos. Bueno, desarrollando o método, limpamos os afloramentos deste xeito que tiñamos con novas incisións inéditas no xacemento e froito desta investigación publicamos un artigo, entre Cristina Escudero, Carlos Vázquez Marcos, que por aquel entón era o arqueólogo da estación, e máis eu no apartado de conservación. Claro, chegados a este punto, pensamos, o que funciona sobre xisto nun xacemento de Salamanca pode funcionar sobre a nosa terra, sobre o granito, ¿no? Sobre os petróleos de granito. Claro, isto abre unha investigación diferente. Outra vez, novas probas, novas aplicacións. Nos interesaba moito, sobre todo, o tema da recolonización. Vale, sabíamos que o método funciona, sabíamos que era eficaz. Cada canto tempo necesitamos este mantemento, cada canto tempo vai recolonizar. Despois vou vos ensinar fotos, por exemplo, da laxe das rodas, por exemplo, que traballamos fai 2 anos e algo, e xa está recolonizado outra vez. Digamos, o período estimamos en 2 anos aproximadamente, hasta que a recolonización volve a ser evidente.
bueno, por desta investigación, que, como vos digo, nos levou máis de 2 anos, que estou acortando aquí, facendo de maneira moi coloquial, non? Con catas, con moitas probas, empezamos a traballar en petróglifos en Galicia. E froito desto, pois, vou vos ensinar unha serie de analíticas e de fotos do proceso de traballo. Podemos falar tamén do debate, é dicir, existe un debate bastante común na arte rupestre sobre a idoneidade ou non de retirar liques, de retirar musgos e demais. Non? Direivos que os noruegos teñen un estudio científico que cuantifica o dano real que fan os liques sobre a pedra. Ao menos sobre os seus soportes de xisto e incluso van un pouco máis alá. Un estudio que está documentado. Micras. Realmente o dano é moi pequeno. Vale. Sen embargo, mira, nós desde Xega Verde tivemos a oportunidade de colaborar ca UME en plans de riesgos en patrimonio, sobre todo especialmente no caso de incendios. Existe unha diferencia moi notable en caso de incendio entre unha pedra que está coberta de liques e musgos e unha pedra que non. A rubifracción, vamos, o deterioro é radicalmente diferente. Ademais desto, por exemplo, Xega Verde en concreto está nun río con bastante caudal, ante os sedimentos de saltación, ante o que o río arrastra, tamén exerce unha barreira de protección. Entón, na miña opinión personal, en este debate, os liques e os musgos exercen unha barreira moito máis defensiva que ofensiva. É dicir, actúan máis como protección que como deterioro. Cuantificando, que xa vos digo, existe un dano real que lle exercen que non é moi superior ao dano que se fan nas limpezas tradicionais cun palillo de bambú sobre a pedra. Por poñervos un exemplo, non? É o que está comúnmente aceptado. Entón, bueno, a miña opinión é que non deben realizarse retiradas masivas nin de liques nin de fungos hasta que nos oculte un grabado que queremos estudiar. Evidentemente, aí ten que imperar un pouco a lógica, non? Pero por sistema ofrecemos ao mesmo tempo un cambio de paradigma, porque das tradicionais limpezas en seco estamos plantexando agora mesmo unhas limpezas en húmido. Nos neste caso agora, aquí en Galicia, estamos impregnando os afloramentos de alcohol etílico, método seguro, barato, sen incidencia sobre o soporte. Estamos interpoñendo, neste caso, papel absorbente para mellorar a evaporación. Este etanol o estamos mezclando cunha parte de auga a fin de retardar a evaporación. Estamos facendo aproximadamente unha parte de auga por 3 de alcohol etílico, por impregnación. E despois estamos cubrindo, ben con lonas, ben con plásticos, o que nos permita manter esa humectación, digamos, en torno a 4 días. E despois, cando o retiramos, seguimos humectando con pulverizadores sobre a pedra, mentras con cepillos suaves, cepillos de sedas naturais, cepillos de nylon suaves, cepillos de dentes, efectuamos unha limpeza esta vez en húmido. A nosa opinión é que é menos agresivo do que levamos facendo toda a vida. Despois, evidentemente, para limpiar un petroglifo temos que estar sobre el. En verán procuramos descalzarnos, máximo respeto ao ben, procuramos descalzarnos, en inverno faise imposible, entón o que procuramos é estar axeonllados sobre rodilleiras de espuma deste tipo, e, unha vez máis, impera a lógica, non andar por encima dos gravados na medida do posible, e actuar do xeito menos invasivo, porque en materia de conservación unha das máximas é a mínima intervención. Se podemos intervir o mínimo posible, moito mellor. Vale. Bueno, hasta aquí ben. Vale. Vou vos presentar unha serie de fotos, petroglifos moi recoñecibles, moi cercanos, algúns deles incluso. Vale, vamos a ver. Que petroglifo temos aquí? A Laxe dos Cebros. Non? Esta é unha foto dron, é unha foto aérea. Por que vos ensino esta foto? Na contorna, aquí en Campo Lameiro, Cerdedo, Cotobade, temos esta pátina negra continua
moi característica. Esta, que está estudiada bastante a fondo por Beatriz Prieto, polo GEMAP, polo laboratorio, incluso neste propio parque, ou principalmente neste propio parque, mellor dito, é un filme biolóxico. É unha asociación de líques, fungos e cianobacterias que se engrosa, vais engrosando por capas, bueno, parte dun color marronáceo, digamos, color Coca-Cola, por dicirlo de maneira coloquial, hasta negro completamente, se estende pola rocha. É un biofilme característico, non é único da zona, pero é moi característico desta parte. Non? Xa vos digo, está bastante estudiado polo GEMAP. Entón, vamos a apreciar que estas pedras están totalmente cubertas por este tipo de asociación. Bueno, partindo da base, antes de nada, eu non son biólogo nin liquenólogo. É un campo de estudio moi vasto. O noso traballo en materia de conservación, en arqueoloxía e prácticamente en todo é un traballo interdisciplinar. Apoiámonos sempre en xente que sabe de cousas diferentes ou incluso máis de moitas outras cousas cas que poder colaborar. Entón, non podo falarvos ni de taxóns liquénicos, non podo profundizar tanto. Se vos interesa profundizar un pouco máis, este libro, a Guía de Liques de Galicia, está bastante ben, despois se o queredes ver, volo paso, bastante recomendable. Ben, estamos aquí na Laxe dos Cebros. Aí está. Vou presentar outra pedra bastante recoñecible. Temos unha réplica aquí, no parque. Aquí temos a Pedra das Ferraduras. No momento que chegamos, se vedes, ten un acto vandálico. Un fantástico puto el que lo lee. Aquí, ten un acto vandálico, non sei se pode ampliar máis. Aquí, nesta zona, máis ou menos. Ben, con esta pátina, sospeitábamos que o acto vandálico non había chegado ao soporte pétreo, que simplemente habían rabuñado, digamos, o biofilme. Que sería, neste caso, era o idóneo, non? Porque ao limpar a pedra desaparecería o acto vandálico. Entón, bueno, isto que temos aquí, non sei se vedes todos, é unha cámara microscópica do tipo dinolite. Esta en concreto que temos aquí é o que trouxen hoxe é un modelo bastante sencillo. Esta da fotografía é un pouco mellor. Sirve para facer fotografía microscópica, poder, xa non tanto, como digo, non somos liquenólogos, pero xa non tanto ver especies, nin taxóns, nin nada, pero sí que podemos ver o engrosamento, podemos ver, neste caso, podíamos ver o tipo de alteración vandálica e demais. Podemos conectalo a un dispositivo móvil. Aquí xa habíamos feito unha catiña previa antes de empezar a limpeza, antes de producir os tapados. Tamén facemos fotos das catas para ver que o soporte non sufre ningún tipo de alteración. Ben, vamos a ver isto agora. Proceso de tapado. Aquí, como apreciades, perdón, vou ampliar, está o afloramento xa cuberto con varias capas de papel, unha lona por arriba. Non vos asustedes, estas pedras que están suxeitando simplemente a cuberta, a lona, non están en ningún caso sobre o soporte pétreo, están simplemente apoiadas sobre varias capas de papel, sobre a lona e demais. A parte facía bastante mal día, voaba moito, soaba moito vento. Ben, cuberto o afloramento, pasa neste estado entre 3 e 4 días. Se o pudésemos deixar 15 días, garantizando que a humectación de alcohol permanece, sería idóneo. O que pasa que é moi complicado conseguir que a humectación sexa constante de etanol. Deberíamos destapalo, volver a humectar e volver a cubrirlo. E aquí empezamos o proceso de limpeza. As rodilleiras, aí cepillos suaves, cepillos de dentes, cepillos de nylon. Aquí apreciamos xa o proceso de limpeza, que neste caso é unha limpeza en húmedo, humectando con auga e alcohol, porque a medida que o destapamos seguimos humectando con auga e alcohol, e efectuamos neste caso unha limpeza en húmedo. Aí está. Aquí unha foto de media limpeza. Fotos de media limpeza.
detalle dun dos motivos. E hasta aquí. Bueno, fotografías finais. Así está. Estaba, perdón. Cebamos hoxe en día esta pátina, esta limpeza foi aproximadamente hai 2 anos e medio. Cebamos hoxe en día, o biofilme biolóxico está presente de novo. Isto é un bo indicador. É dicir, é o que queríamos. Temos que plantexar un mantemento, pero non estamos biocidando. Non estamos exercendo ningún tipo de alteración química sobre o soporte. Simplemente estamos debilitando as hifas e retirando a vegetación que, co tempo, volve a aparecer. Inevitablemente, co noso clima, volve a aparecer. A recolonización varía un pouquiño en función da zona, do ano climático e demais, pero, en termos xerais, uns 2 anos. Outra pedra, bueno, outro afloramento moi destacado, o Laxe das Rodas. Así o tiñamos, espectacular en todo caso. A min encántame este afloramento. Tamén volvemos a apreciar, a parte bueno, de líquenes crustáceos, volvemos a apreciar este filme biolóxico continuo. Non? Perdón, aquí. Esta fotografía é despois do destapado da cámara alcohólica. Non se limpara todavía. Todavía non se limpara, salvo esta catiña que vedes aquí abaixo, que é unha cata previa. Non se limpara, que pasou? Unha chuvia torrencial nesa época. Simplemente, porque a chuvia arrastrou, está bastante máis limpo que en orixe. E nin sequera o habíamos cepillado. Todavía non habíamos empezado a traballar, salvo esta cata que vedes aquí. Vades ver que está moi enchoupado, porque esos días había chovido moitísimo, moitísimo. Nesta zona todavía persiste a pátina, pero había xa simplemente que a chuvia había lavado bastante. Bueno, fotos do proceso de limpeza. Novamente, cepillería suave, método, digamos, acuoso. Esta vez en húmido. Aquí xa un proceso de limpeza máis avanzado. Mentres traballamos na rocha principal, digamos, as circundantes ainda estaban tapadas, porque se podemos manter a aumentación un pouco máis de tempo, mellor, hasta chegar aquí. Da Laxe das Rodas foi 2 anos. Estuve onte ali. Está colonizado de novo. Volve a ter o biofilme biolóxico e volve a ter líquenes crustáceos e volve a ter, como é natural, a súa pátina. É lógico. Os gravados vense estupendamente igual, porque é un afloramento increíble, pero volve a estar colonizado. Co cal, para min é un éxito. É dicir, eu plantexo un mantemento, se queredes ter isto limpo permanentemente, cada 2 anos debemos actuar. Aproximadamente. Depende un pouco do ano. Vale. Chandalagoa e Matabois, por exemplo, tamén. Aquí había de novo esta pátina. Tamén tiñamos bastante lique crustáceo, foliáceo, un pouco de todo. Están combinados, Chandalagoa e Matabois. Están combinados os dos petroglifos nestas imaxes. Novamente, cepillos de nylon, cepillos de dentes, un cubiño con auga e alcohol ao lado. Empezamos a facer as limpezas con orden, seguindo unhas liñas, seguindo un orden. Igual, hasta un proceso de limpeza máis avanzado. Máis avanzado xa. Fixadeus. É espectacular que simplemente con aplicación de alcohol etílico, método seguro, hasta certo punto barato,
non precisamos máis que impregnar a pedra de auga mezclada con alcohol etílico, e conseguir facer un tapado prolongado durante 4 días, e obtemos este resultado con cepillos de dentes e cepillos de nylon, porque non se está metendo absolutamente nada máis. Entonces, bueno, e ao mesmo tempo, o que vos digo, ao cabo de 2 anos, temos a pedra non igual, pero volve a estar recolonizada. Volve a estar... que nos ofrece isto? A posibilidade de limpar unha pedra por necesidades determinadas, as que sexan, que pode ser facer unha fotogrametría completa pois, despois Alia nos explicará de fotogrametría tamén, que pode ir desde facer unha fotogrametría concreta dun afloramento, unha limpeza que necesitamos nun momento concreto, conciso. De base, se os gravados están aí, se ven ben, non necesitamos facer retiradas masivas nin de liques, nin de fungos, nin de musgos, perdón, porque protexen a roca. Se temos unha necesidade específica, de acordo, eu peco un pouco de mínimo intervencionista tamén, pero, bueno, se temos unha rocha que ten gravados, estes gravados se ven ben, non é preciso limpala. Non sendo que teñamos unha necesidade específica. A min, bueno, dame traballo isto, pero quero dicir, sendo lóxicos, non necesitaríamos facer moito máis, pero bueno, temos esta é a mesma foto noutro ángulo. Bueno, se cambiamos un pouco de zona, digamos, vamos aos petroglifos Estaca, en Fornelo de Montes, pertiño da Lama. Bueno, xa non temos esta xa non é ese biofilme biolóxico, é diferente xa non é... Isto máis liquénico que o film que temos en Campo Lameiro, Cotobade, moi marcado. Xa é unha cousa un pouco distinta. Bueno, este petroglifo de Estacas. Ten algúns gravados, son complicados de ver, pero bueno, tamén se aplicou o mesmo método. Aquí vemos o proceso, por exemplo, de como vamos impregnando de etanol, neste caso, as capas de papel, e vamos cubrindo un toldo que permanecerá tapado 4 días. Final, cuberta, tapado o afloramento, o mellor posible. O obxectivo é crear un efecto invernadoiro de etanol. Non é necesario que sea hermético 100%, pero necesitamos crear un efecto invernadoiro de alcohol etílico aí. Isto non altera nin a flora, nin a fauna, simplemente vai estar aí 4 días debilitando as hifas liquénicas, non matándolas, non biocidándolas, debilitándolas, simplemente eso. Proceso de limpeza. Aquí temos a limpeza central, doutro dos petroglifos Estacas, hai 3. Este está pegadiño a un cruceiro que teñen aí. Vemos esta zona central, xa limpa. Máis en detalle, e unha fotografía final xa de distancia. Vale. Alguna pregunta, alguna consulta? Está claro? Parece vos ben, mal? Dime. Este biofilm biológico, ¿te refieres? ¿Puede llegar a ocultar el motivo? Bueno, los líquenes aprovechan los surcos también, ¿no? Los líquenes, claro. De hecho, algún compañero recientemente planteó una limpieza liquénica dejando la suciedad en los motivos. Y lo remarcaba mucho. Bueno, yo lo hablé con él porque me generaba una serie de cuestiones técnicas y tal, no lo acababa de ver muy claro, pero sí, el engrosamiento de esta capa lleva años. Es decir, lo que cubre es el afloramiento completamente. Tapa una capa negra continua, total. No sé hasta qué punto podría llegar a más, pero es muy característica en este caso. Es así como una alfombra negra, digamos. En los petroglifos en los que los grabados sean muy evidentes,
se van a seguir viendo, y los que cueste mucho verlos, o digamos que necesitamos una luz muy específica para poder verlos bien, evidentemente van a quedar completamente cubiertos. En este caso. A limpeza vai en contra da situación, canto máis limpias, máis protección ten. A finalidade vai a ser para registrarlo, é dicir, para mellorar a visibilidade. É unha pregunta moi boa. Ou unha película, Sí, unha máis mellorón. sí. E realmente, se non ser biologista, que problemas lle ves a esa, que vale, que ti saín de unha interpretación, claro, sería un proceso final, está claro, pero sí que mellora moitísimo e Claro. fan moito máis sentido. Entón, non entendo que o que técnicamente lle ves como problemático, é máis traballoso. Non ten nada problemático. A única desventaxa que ten isto é que dentro dun ano e medio vas a ter que chamar a alguén que o volva a limpar. Claro, non, pero non faz ti, facer esa limpeza efectiva onde deixas unha limpeza máis superficial. Te refires ao método de deixar a suciedade no surco. Bueno, a mí me xeneraba unha serie de cuestións técnicas que bueno, eu falei en concreto con Gonzalo, por exemplo, me xeraba unha serie de cuestións técnicas sobre o desenrolo desigual, por exemplo, deixando os líquens simplemente no surco, estás favorecendo un desenrolo desigual das especies, estás facendo, na miña opinión, un criterio estético, en principio, porque, vale, estás deixando eso aí porque se ve moi ben, xérame moitas dúdas, porque no caso deses petroglifos concretos víanse moi ben, neste destacas non se verían. Non se verían, entonces non poderías ni siquiera aproveitar a sociedade para o surco. Xérame cuestións técnicas de hasta onde chega o límite, por exemplo, pois no enlace das rodas, como faz? Deixas a sociedade simplemente nos surcos interiores, quedan círculos aí un pouco dispersos, faz un cuadrado, non o critico, non me parece mal. Non, para nada. Simplemente me xera unha serie de cuestións técnicas de execución e se é posible aplicalo en todos os petroglifos. Eu sei que isto podemos aplicalo en todos os petroglifos. Claro. A didáctica é importante. Sí, a didáctica é importante. Non era unha crítica en absoluto, de feito eu comentei con ele. É máis unha cuestión de dúbidas técnicas, de como estás plantexando, non? Sen máis. Ele explicoume un pouco nestes términos, nos termos que me estás explicando tú contoume bastante semellante. Entonces, perfecto. Todo aquilo que este documentado, que teña un sentido, que teña unha finalidade, unha práctica lógica, está ben. Eu non veño, con isto non veño a presentar un modelo base para que todo o mundo teña que facer limpezas en húmido de petroglifos. Toda a vida, mañán ven Fernando. Fernando leva toda a vida facendo limpezas en seco e Fernando é un maestro. Bueno, a limpeza en mollado tamén a deixar un pouco menos... Sí, vamos a ver, debilita tanto as cifras que realmente sale moi sinxelo. O método selectivo tamén o podemos aplicar aquí, simplemente con deixar os motivos con máis suciedade, digamos, pero eso, non sei se é aplicable a todos os petroglifos, nin en todas as zonas, nin en todos os casos. Bueno, non o probei tampouco, A mellor un día vou con ele, me ensina, e oye, estamos aquí para aprender, Eso, desde logo. Entonces está ben. Dime. Pero bueno, Santa Lagoa xa leva 2 anos a pedra que vou rostro, que o primeiro ano non subía prácticamente acabada, o mesmo se pode apreciar en os metros. A parte Santa Lagoa non estuve últimamente. xa non só utilizar pedras, non utilizar toda a pasarela que utiliza para Sí, as pasarelas están bastante mal, sí, en xeral. Sí. Estou totalmente de acordo. No caso
aquí de Campo Lamento foi, digamos, o argumento para facer esta limpeza de etanol foi unha posta en valor do petróleo. E antes esa limpeza pues, recurriría máis a un caso concreto, a un caso determinado, un caso pues, que ves que a fotografía, caso, ou que ves que está con un estudo, pero, sin embargo, eu que estou vendo é que se está utilizando este método de etanol en todo, para todo. Vamos a limpar un petróleo, limpamos. ¿Qué próxima? O caso de Rocía de Nani, antes de limpieza, tenemos bastantes problemas con esta limpieza. Sí. Foi a revisar o falar por outro motivo, que era para dixen, Marta, todo moi ben limpo. E dixen, vale, tú eres capaz de ver, xa que non te digo, que veis todos os motivos, pero de ver que vas a ver o que é menos. Pois non, a verdade que non. Entón, igual, que non... No, no, no. No, no, é unha boa consulta. Sí. Este método de etanol para limpar... Os coñezo, Cando realmente non faz falta, ou, por exemplo, se pode facer un método, como falaban este compañero... O selectivo. Eu teño aquí unha imaxe de como quedou o cerco de procedimento despois da aplicación do etanol e como se modifica. Sí. Non ten nin punto de comparación. Aparte, a ver, yo lo máis que parece unha aplicación a limpeza con etanol ten un motivo claro, o tema. porque o único que se está facendo é destruindo a fe. Se ti sacas o sitio que hai que estar bastante ben descansado, vas a deixar un buraco entre os graus que vai a ser unha zona onde os vendedores van a actuar e van a destruir con ganas un poquito. Sí. Non, creo que igual os métodos deberían ser Sí, neso estou totalmente de acordo. Sí. Sí, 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 podo pasar sin ningún problema. Sí. Sí, sí, claro. Realmente ningún. Para tirar para adiante las recetas, los concellos están tocando máis deste tipo de actuación que posta en valor, cando realmente creo que non se está poniendo en valor deixar que non falar se leva aí. Sí. Son moitas cuestións. Vamos a ir por partes, se che parece. Descoñezo realmente canta xente está aplicando o método. Sorpréndeme que sexa moita, porque, bueno, nos empezamos a aplicalo. Digo nós, porque, bueno, os traballos de investigación sempre abarcan a varias personas, non personalizo xamais. Sí existen estudios, petroloxías, demais. Foi un proceso de investigación ao longo de 2 anos que eu estou contando aquí un pouco de maneira coloquial, vale? Pero sí existe a alteración do etanol sobre a pedra é nula. Vamos, se non hubiéramos aplicado xamais nin un xacemento de patrimonio da humanidade, nin moito menos nos petroglifos de Galicia. Non sei se se está actuando de maneira masiva. Descoñezo, porque, bueno, eu empecé a traballar nesto con Iria López, empezamos a aplicalo aquí, e realmente non sei se o están aplicando para todo ou non. De feito, sorprende, hasta certo punto gratamente, porque, bueno, significa que alguén leu o artigo e que está traballando nesta dirección. Pero, por outro lado, se están executando malas praxis, mira, o que me dice Chandalagoa, hai tempo que non vou, sobre a coloración rosácea.
sen velo, non estiven. Este biofilm biolóxico tende a un color rosáceo marronáceo nas súas primeiras capas de engrosamento. Entón, simplemente, quizás se deixou a limpeza a ese nivel. Explico. Ten razón, é posible que ao efectuar a limpeza os motivos resalten menos ou véxense menos. Este é un criterio estético. E despois estou totalmente de acordo contigo en que as limpezas non deberían ser masivas. Totalmente de acordo. Se efectuamos unha limpeza nun petroglifo, ten que ter un sentido. Ten que ter, bueno, nun petroglifo e na fachada da Catedral de Santiago, que estiven ali traballando e a limpeza que fixemos ali me parece absolutamente excesiva. Responde a unha cuestión de contrato, unha cuestión de un promotor que exixiu eso, e ali sí que se levaron por diante os liques crustáceos na catedral. A tendencia de patrimonio agora non facelo. Veño da fachada de Bugallido en Ames, apóntanse unha lama, os líquenes crustáceos, agora mesmo a tendencia de patrimonio a non tocalos. Nese sentido, dígoche, non estamos biocidando, non estamos eliminando así, estamos debilitando. O que estamos facendo é unha retirada superficial. Eu non son biólogo, non chego a cuestionar absolutamente nada dese campo. Pero non estamos deixando focos, nin eliminando, nin biocidade. O impacto sobre o ambiente do etanol é nulo. Todavía máis cando estamos mezclando con unha parte de agua para retardar a evaporación. Se se está usando mal, é como todo. As hidrolimpiadoras están prohibidas en patrimonio. Non é o mismo que a use alguén que ten sentido que alguén que non o ten. Están prohibidas por algo. Entonces, quero dicir, non sei quen está utilizando o método nin como está aplicando. Dígoche, a min o método que se empregou de selectivo non estou criticando en absoluto. Simplemente, o que comentaba que me xera unha serie de cuestións de dudas técnicas. Que eu falei, non sei se o fixo alguén máis, pero eu falei con Gonzalo, neste caso, que foi o que eu vin que o facía. Quedou moi ben. Quedou moi ben, francamente ben. É aplicable a outros petroglifos? Teño dúbidas. A estes aquí, que son impresionantes, sí. Sí, por exemplo. A petroglifos onde os motivos son complicados de ver ou tal, xa non responden nin a didáctica, creo. Supoño que depende do caso. Non establecería un método, nin este, nin ningún outro, como un método por antonomasia. Para nada. Como digo, mañá vendrá Fernando, que é un maestro, explicará moitas cousas e seguramente, se estivera hoxe aquí, tería moitas cuestións tamén que preguntar acerca deste método. Pero o que vos quero dicir, son máis de 4 anos de estudio e análise, Non é unha cousa que chegáramos nós aquí e dixéramos vamos a meterlle alcohol á pedra porque mola. Non se trata deso. É un método moi probado, moi testado, científicamente aprobado, publicado. Acordo. É que me imagino que, no caso que distí, Martina, me imagino que como todo, que se emprega mal. A min preguntas, faría limpezas en Laxe das Rodas? Non. Por qué? Se ven estupendamente. Un concello encargoume unha limpeza e fíxose. E fíxose da maneira menos invasiva posible a día de hoxe, na miña opinión. Na miña opinión. Pero, se un petroglifo ten uns motivos que se ven estupendamente, non afecta a didáctica, como comentábamos, visualmente son tal, fíxate, como bióloga, en menos de 2 anos temos unha recoordinación prácticamente exactamente igual que a do punto de partida. Non me quero meter en jaleos, claro. Echando a lagoa, non sei, é que non estiven ali, non sei canto fai que se fixo. 2023, pois xa tería que estar colonizando, claro, pero non estuven ali. Non podo falarche de algo que non vin, non? Que non teño un estudio concreto. En Laxe das Rodas estuven onte, pero non podo falarche do que non controlo, claro, do que non fixen. Pero bueno, de base digo, que todo o que se emprega con sentido común, ben, e se están empregando mal, mal. Evidentemente, aí douche toda a razón. Non sei que máis te podo dicir, porque bueno, hai casos que non coñezo, non? Pero bueno, al menos o que estamos facendo nós, a lo menos, nós traballamos con todas as empresas arqueolóxicas, Árbore, Citania, Tempos, Anta. Traballamos con todas as empresas arqueolóxicas, vamos un pouco onde nos chaman.
volvo a dicir nós, porque nunca é un solo, eu traballo con diferentes colegas restauradores, con diferentes tal, e ainda por rir, ademais, eu son dos moi pouco intervencionistas, son moi mínimo. Non che quero entrar en debates, en debates empresariales, non. É dicir, eu traballei con todas, lévome moi ben con todas. Quero dicir, non, non. Teño moi bo trato con todas e non teño información de malas praxis. É o que che quero dicir. Non quero entrar moito neso, por suposto entendo que o que se vexa mal se critique, se denuncie, por suposto. Nese sentido, e concluindo, toda a razón. Es decir, estos petroglifos non se descubriron onte nin antonte, verdad? Despois temos unha charla sobre Sobrino. Bueno, estos petroglifos non os descubrimos nós, non os catalogamos nós, non os puxemos nós en valor. Isto está aí, desde hai moitos anos, moitos anos. Bueno, se non hai que tocalos, que non se toquen. Eso é o que podo concluir. E se hai que tocalos, vamos a facelo ben. Se hai que tocalos, polo motivo que sexe, vamos a intentar facelo da mellor maneira posible. Algo máis? Vale. Trouxevos esta camariña. Vamos a ver. A ver se me vai aquí. Ben. Esta é unha cámara, digamos, tipo dinolite. Esta en concreto é dunha gama bastante sinxela, unha gama bastante baixa. Hai cámaras deste tipo moi boas, non? Isto que nos ofrece a posibilidade de facer unha fotografía, aumentar, enfocar. Ves? Podemos sacar foto, vale? Temos aquí unha imaxe. Este é un líquen de árbol de toda a vida, un tipo fruticuloso, un dos que atopamos en madeira, en árboles, abundantemente. Digo, non somos biólogos ni liquenólogos, é un campo de estudo moi complexo, moi complexo. Nós non utilizamos, agora estamos ensinando isto, nós utilizamos estas cámaras para ver, como che digo, despois das catas de limpeza e de investigación, utilizamos cámara microscópica para ver o efecto do granito, que non haxa disgregación, que non se produzan alteracións, que non haxan variacións de cor, variacións cromáticas, que é algo que pasa moito cos biocidas. Os biocidas xeran variacións cromáticas moi evidentes, ao menos a nivel microscópico. Vale? O láser tamén deixa unha impronta. Aquí observamos que utilizamos este tipo de cámaras para ver a ausencia de variacións cromáticas, de cero disgregacións, de non alteracións sobre o soporte. Vale, vamos a quitarlle isto, vamos a meter un musgo común, digamos. Vale, os corpos filamentosos do que digamos un musgo común de toda a vida, non ten misterios, non? Ou incluso, creo que traía algo máis, bueno, outro característico, tamén reticuloso. Este aparatiño, que como vos digo, este en concreto é moi sinxelo, ten aplicacións para uso en campo e demais. Evidentemente non é un sistema que vaxa servir de investigación nin demais, é un método, unha medida máis de apoio en campo, digamos, non? Que empregamos eso sistemáticamente para, no tema dos datos vandálicos, por exemplo, comprobamos que non había chegado o soporte pétreo, por exemplo, este tipo de cuestión. Moitas veces tamén facemos un traballo previo de limpieza de diáclases, por exemplo, de repente hai diáclases cheas de terra e musgos que retiramos previamente, madeira, espátulas de madeira,
todo sempre baseado no máximo respeto ao soporte. Vale? Bueno, xa vos digo, tamén impera o sentido común. Non debemos andar sobre os petroglifos con botas de montaña, encima dos gravados, evidentemente, nin debemos, bueno, sempre intentando ser o máis delicados posible. Temos as 11:20. Hai algunha cuestión máis? Dime. Varios personas de colectivos e asociacións están constatando ou comentando as visitas guiadas aos petróglifos, incluso organizadas por arqueólogos, que se permite e incluso se invita aos visitantes a pisar e a sentarse nas restas con gravados. O efecto que ten isto antipedagóxico e os posibles efectos negativos para a espera. Tamén que habíamos comentado que teníamos interés en trasladar a calquer foro sobre esta cuestión. Unha reivindicación. Estou de acordo. Xa non é o daño real que estemos facendo sobre a pedra por estarlle encima 5 minutos. Ao fin do cabo, isto leva moitos anos aí. Existe, Existe, como vos digo, que os noruegos teñen cuantificado científicamente o dano real dos líquenes, especialmente dos crustáceos, sobre o soporte. É que, educacionalmente, é negativo, é moi negativo. Igual que marcar os motivos con tiza, que tamén ten o seu grado de deterioro, igual que outras moitas cousas, elevo a túa reivindicación e comparto. Penso que non debemos permitir que, bueno, despois, estos normalmente son xacementos ao aire libre, non? A xente vai a ir e vai facer un pouco o que queira, incluso actos vandálicos no peor dos casos. Pero sí, elevo a reivindicación, de base, non debemos permitir que a xente se sente, nin camiñe por enriba dos petroglifos con liberdade, porque, bueno, isto xera un proceso de erosión e, educacionalmente, é bastante nocivo. É bastante prexudicial. Damos a imaxe de que non pasa nada, de que podemos facer o que queiramos aí enriba. E non é positivo. Estou de acordo contigo. Alguna cuestión máis? Vale. Tiñamos tamén unha parte de taller práctico, onde se iba a mostrar un pouco como efectuamos a aplicación do método, digamos, non? Non sei como está o tempo, Juan. Está bravo? Está do interior. Bueno, pois entón temos uns petroglifos por aquí, non? Do interior. Non teñen liques, non teñen moitos liques, ademais, pero podemos utilizalo para servirnos de modelo da aplicación, se vos parece. Vale, para completar un pouco a visita e a charla. Se non hai ninguna cuestión máis, se non hai ninguna dúbida, alguna cousa en concreto máis, nada. Dime. 96, alcohol etílico. Ao das feridas. Rebaixado con auga. Rebaixado con auga para eso, sobre todo para retardar a evaporación. É que casi parece insultante o sinxelo que é. Sabe, realmente. No, de feito non utilizaría ningún outro tipo de alcohol. Simplemente o alcohol etílico. Nada. Dime. Ten que ver ca porosidade do material tamén. O xisto é menos poroso, ten unha composición mineralóxica diferente, típico desplaca, digamos. Ali, por exemplo, en Sega Verde foi os fenómenos coñecidos como toppling, que cando o afloramento vai abrindo laxes, así, abrindo un abanico. Basicamente, as diferenzas de soporte son eso, o tipo de rocha desde o punto de vista mineralóxico. O granito máis poroso. No referente a granitos temos moitos tipos, temos granitos pegmatíticos con abundancia de cuarzo moito máis acusada, que son máis fráxiles, granitos temos bastante variedade, e, bueno, basicamente as aplicacións son esas, a diferente investigación entre o xisto, por exemplo, cun biocida tende a cambiar moito a coloración, tende a xerar unha coloración, unha alteración cromática. O granito un pouco menos, pero ainda así existe o efecto, ao menos a nivel microscopio existe o efecto.
E basicamente son diferencias mineralóxicas de soporte. No, sí varían, é diferente. Ali en Siega Verde van máis de 3 anos, bastante estable nas rochas que foron 3 afloramentos con incisións moi finiñas, as que documentamos novas, as que se catalogaron novas, 2 megaceros, así, con incisións moi finas, moi delicadas. Agora, por desgracia, non o sei, porque, bueno, cambiou o goberno ali, cambiaron de profesional, eu estuve ali 10 anos, pero ahora mismo estou fora, bueno, documentamos que en 3 anos e pico todavía non había pero claro, ali tampouco había musgo, era sobre todo lique crustáceo, na súa maior parte. Si varía, a recolonización valía. Aquí fixamos o estudo, claro, esperamos a recolonización, facendo diferentes catas en rochas tipo 100 gravados, 2 anos, de media, 2 anos. En ocasións máis, como Medí Martín, en ocasións menos, non sei o que fixeron aí, claro, pero bueno, o método este máis ou menos ten unha recolonización de 2 anos. Dime. ¿A qué debido a por negra la página de No, neste caso, a cianobacteria, por exemplo, suele ter unha coloración negra. Cando ti ves un edificio histórico, poñamos a Catedral de Santiago, poñamos calquer outra, hai asociado normalmente ás zonas de escorrentía, ás zonas de circulación de aguas, aparece como este filme, esta cianobacteria, digamos, negra, de cor claramente negra. Na fachada de Praterías, por exemplo, fixen un estudio, digamos, especializado. No seu tempo, había roto unha cañería, unha baixante, e por zonas veías tres liñas negras, de arriba a baixo. Coincidían bastante exactamente ca zona de escorrentía de aguas. Unha sensación biolóxica entre fungos, liques e cianobacteria. Tamén ten que ver a polución, a veces. Sobre todo en áreas urbanas, ten que ver a polución, a contaminación. Os liques son un importante medidor da calidade do aire, do cambio climático. Son un organismo ben curioso, a verdade. Por iso digo, no debate sobre quitalos ou non quitalos, eu digo, é moito máis beneficioso que perxudicial. É a miña opinión. Se non hai máis preguntas, podemos baixar. Pois vamos a facer o... Despois. Intentamos fora, veño. Despois xa vos recollo todo isto, Senón, Vamos as alá. pedras que temos abaixo son tocables, non son petróglifos orixinais, así que non vos preocupedes. No, creo que di que vamos fora. Sí, pero afora tamén temos uns que son tocables. Vamos alá. Non sei se tedes que conseguir isto. Non sei. Hace 4000 años, nuestros antepasados de la Edad del Bronce dejaron una huella imborrable de su paso por Europa. Y uno de los enclaves más importantes de su legado está en Galicia, en Campo Lameiro. Aquí se encuentra una de las mayores concentraciones del arte rupestre al aire libre de todo el continente. Son los petroglifos, figuras esculpidas sobre granito y cuyo significado originario todavía sigue siendo un enigma. El Parque Arqueológico del Arte Rupestre de Campo Lameiro, que nace al amparo del programa de la Red Gallega del Patrimonio Arqueológico creado por la Xunta de Galicia, nos acerca a nuestros orígenes y nos ofrece una perspectiva única de la historia.